Efectivamente, eu creo que co encendido do Nadal, bueno, pois encéndese as ilusións de todos os nenos e todas as nenas sobre todo, non? Que é do que se trata. E, polo tanto, bueno, pois a partir de hoxe consideramos xa o Nadal por encendido e por empezado. Sí, eu creo que este foi o ano pois, no que máis xente acudiu a este alumeado, a este encendido. Eu creo que a xente tiña moitas ganas de festa, ten moitas ganas de celebración, e iso pois isto é un síntoma de que a xente pois ten ganas de alegría e de felicidade. Estas datas temos preparadas pois actividades para rapaces, temos concertos de Nadal, virá o Papá Noel que estará no Peirao, na caseta de turismo, e bueno, e unha serie de actividades na que poidamos axudar ao noso comercio local, no que habrá tamén un sorteo de lotes coas compras que se realicen no noso comercio. Eu, a verdade, que fun toda a vida de Reis e sigo sendo de Reis. O Papá Noel, pois bueno, tamén, pero en menor medida. Eu son de Reis, son moi tradicional.